Bueno, pues bo día. Vamos a dar comienzo a este pleno extraordinario. Antes de dar comienzo, a no ser ditaminado, vamos a incluirlo, a votar a inclusión no orden do día. Cando queira, señor secretario, se quere explica un pouco isto. Basicamente o que coñecemos xa de outras ocasións, os puntos non foron ditaminados polas comisións informativas, como é perceptivo, e, polo tanto, a inclusión na orde do día ten que ser ratificada polo Pleno da Corporación. Ben, hai algunha cuestión? Incluímolos? Ben, pois entón vamos a iniciar o pleno extraordinario. Saudamos a membros da corporación e a todas aquelas persoas que tanto aquí presencialmente como a través de medios telemáticos nos están observando agora mesmo. Que teñamos todo bon día. Bueno, pois vamos a empezar co primeiro punto, que é inventario ou catálogo de bens. Cando quere, señor secretario. Procedo a ler a parte dispositiva da proposta da alcaldía, non hai ditame, como xa comentamos anteriormente, que é a seguinte. Primeiro, aprobar de forma definitiva o expediente de formación do Inventario Xeral de Bens e Dereitos da Corporación, cujos datos pormenorizados de cada ben e dereitos son os recollidos no expediente, sendo o seu resumo por epígrafes o seguinte. Xa figura na proposta os diferentes epígrafes, número de bens e cuantía de valoración que teñen a súa disposición. En consecuencia, o importe total do Inventario Xeral de Bens e Dereitos da Corporación ascende a 15.723.816,91 euros. Segundo, remitir copia íntegra deste á Administración da Comunidade Autónoma. Terceiro, proceder a inscripción, así como as rectificacións necesarias no registro de propiedade, así como calquera outro registro público de carácter perceptivo. Dúas cuestións antes de que se proceda ao seu debate. Na práctica, desestímanse as alegacións presentadas, dado que non se modifica os epígrafes no número de comprendidos na valoración, e ao mesmo tempo, ao final, cando se refire a proposta da alcaldía a calquera outro registro público de perceptivo, entendo que se está a referir fundamentalmente ao catastro inmobiliario. Ben, por moitas gracias. O que se trata aquí é de asinar, o sea, aprobar definitivamente este inventario. O inventario é un documento que é vivo, por tanto, está suxeito a moitos cambios ao longo dos anos. Bueno, este xa se comezou o trámite no pleno de outubro do ano pasado, e realmente, pois, o que se fixeron foi atender as alegacións e, bueno, pois xa como acaba de dicir o señor secretario, pois, o que se fixo foi darlles unha saída legal e de acorde a normativa. Eu creo que están suficientemente explicadas estas 5 alegacións. Así que, nada, a suxerencia é aprobar definitivamente o documento, que está valorado, ben como ben dixo, 15 millóns e pico do inventario. Así que, don Mario, cando queira. Moi sinxelamente, basicamente o proceso que se veu demorando durante o mandato, ocupou casi todo o mandato. Agradecer o traballo dos técnicos municipais que de alguna forma elaboraron, tanto de forma executiva como na informativa, cando os veciños ou nós mesmos preguntábamos dúbidas ou diferentes aspectos do mesmo. Nada, evidentemente un documento que hai que aprobar, por nós non hai ningún problema, por iso estamos a favor. Por ben, moitas gracias, don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Como decía o compañeiro Mario Pillado, foise demorando. De feito, este procedimento inicia en abril do ano 2020. Abril do ano 2020. Hai 3 anos. Polo camiño desapareceron unha finca urbana e 10 viales. Que fixeron con este procedimento obrigado para calquera concello que se prece? Ni máis ni menos que o que fan habitualmente. Arrastrar os pés. Iso é o que fixeron. Arrastrar os pés. 3 anos para aprobar un inventario municipal. Prácticamente un mandato. Este é o proceder habitual do goberno encabezado polo señor Llano, polo señor Fernández Rey e pola señora López Moreno. Desidia, falta de traballo e falta de compromiso coas tarefas pendentes. Con esta forma de proceder sistémica por parte de vostedes, como podían pensar os veciños e veciñas de Burela que se ia a construir un pabillón de deportes? Como pensaban os veciños e veciñas de Burela que se ia a arranxar e ampliar a grada do Vista Alegre? Como se ia a executar o polígono empresarial desta forma de proceder? Como podían esperar que se arranxara a grada do campo de fútbol da Marosa? Promesas e máis promesas, todas elas co denominador común
de non haber sido cumpridas por parte do goberno socialista. Repito, de Alfredo Llano, Ramiro Fernández e María del Carmen López. Tendo en conta que lles levou todo un mandato facer un inventario municipal de Burela, como esperan, por exemplo, que creamos que van a poder cubrir a Praza da Mariña para o disfrute dos veciños e veciñas de Burela? Por certo, unha obra que se ia incluído no programa do ano 19 do Partido Popular de Burela. De nada, de nada. Como esperan, por exemplo, que vayan vostedes a protexer o patrimonio cultural de Burela, cando nun dos plenos deste mandato decidiron non aceptar a decisión maioritaria deste pleno para restaurar e poñer en valor a Casa do Caminero? Pero a quen queren enganar vostedes? A quen queren enganar vostedes? Moitas gracias, señor alcalde. Pero, don Manuel, así para iniciar así actividade de propaganda política, estuvo... Vamos a ver, o primeiro que ten que pensar vostede na cuestión institucional, na cuestión de respeto, que eso sempre fixemos, penso eu. E outro día celebrouse o 30 aniversario na residencia de terceira idade, e que curioso, foi usted dar un mitin ali, e, sin embargo, non invitaron a xente que debera estar invitada como por respeto e por elegancia. Debera ser o alcalde de Burela e algún concelleiro máis de asuntos sociais ou que quen responda, como foi sempre. Sin embargo, vamos a ter a bronca aquí de cousas que non se fixeron ou que non se chegaron a cumplir. O inventario é certo que se comezou no ano, hai 3 anos, pero precisamente porque se retrasa tanto, porque vamos tan despacio, porque houve muitísimas cousas que resolver. Houve cousas, incluso, que duraron muitísimo tempo, levaron moito tempo a resolverlas, porque o inventario ten que ser e ten que ser un documento que realmente sexa legal e sirva para o que é. Así que levou tempo, é certo. Podíamos facer moito máis acelerados, podía ser, pero tamén podíamos ter máis equivocado máis veces. O sea que, e despois todo o resto que vai dicindo, bueno, non vamos a poñernos neste pleno extraordinario, último, para resolver estes temas, que temos que marchar dentro un pouco para espamar, a discutir aquí, a ver quen ten máis razón, quen vai a propoñer máis cousas para as seguintes eleccións. Vamos a respetar a xente do povo, vamos a respetar a xente que nos está observando, e nosotros vamos a ser serios tamén, por lo menos neste aspecto. Así que, don Mario, quere comentar algo máis? Nada máis por aquí. Don Manuel? E, como non, gracias, señor alcalde. Oia, a culpa é súa por habelo posto hoxe, o pleno. Se ten prisa, a culpa é súa. Puido habelo feito outro día. Pero claro, acababa o tempo e non se fixeron as cousas. De propaganda política nada, todas as obras que mencionei son obras que poden figurar ou figuran no inventario municipal. Todas e cada unha delas. Propaganda política nada. Ten que ver co expediente que nos trae aquí hoxe, vostede. E con respecto a ese comentario que fixo vostede do 30 aniversario da residencia, oia, era unha xornada de portas abertas. Se quere, poñémonos a ver quen está cumplindo cos protocolos mellor ou peor. Recórdolle que esa mesma semana, un día antes, houve unha presentación aquí dun cartel para os Special Olympics Games. Aquí estaban todas as formacións políticas, menos o Partido Popular, que non foi invitado. Todas. Así que moito cuidado co que se dice. Se quere, lembrolle a cantidad de veces que houve recepcións institucionais aquí no Concello, as Guerreras Laranxa, e nunca fomos invitados. Quere que lle lembre iso? E poido seguir, así que moito ollo co que se di. Aquí quen non cumpre cos protocolos son vostedes. Durante todo o mandato intentaron ocultarnos, quitarnos da foto. Se quere, dígolle como están a páxina do Concello, unha páxina pública da Corporación Municipal. As fotos de Semana Santa, por exemplo. Como se elimina das fotos, de todas as fotos, o resto da corporación, só aparece unha persoa. Quere que lle falemos de promoción e de protocolo? De propaganda política? Falamos diso, seguro. Leccións xustas, con nós as leccións xustas. 7 meses despois da segunda aprobación inicial deste inventario, alá polo principios do outubro do ano 2022, vostedes deciden darlle carpetazo a este asunto. 7 meses despois. En outubro do ano pasado, con 20 meses ás costas, co referido inventario, vostedes tiñan 13 alegacións presentadas ao mesmo, dando unha media de mes e medio por alegación.
Esta vez, con tan só 4 alegacións para resolver en 7 meses, é dicir, algo máis de mes e medio por alegación, vostedes seguen a manter a media. Mes e medio por alegación. Está claro que a velocidade á hora de traballar non é o seu. Vostedes son a antítese do rendemento óptimo. A antítese. Que poden esperar os veciños e veciñas de Burela dun posible futuro goberno no que os seus cabezas de lista non saben circular sen quitar o freo de man? Que poden esperar? Pero non se preocupen vostedes, non se preocupen. Sempre hai quen compre rifas. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bien, don Manuel, xa ten a misión cumplida. Bueno, vamos a proceder á votación, entón. Votos a favor da aprobación definitiva do inventario do Concello de Burela. Non vai por unanimidade, por moitas gracias. Os seguintes puntos que tratanse por separado porque realmente son de 2 expedientes diferentes, pero ainda que teñen o mesmo fin. Sería o punto número 2, a bonificación da exención tributaria, e o punto número 3 tamén de bonificación da execución tributaria, que ademais da mesma motivación. Por tanto, se queren, discutímoslos conjuntamente e votámoslos por separado. Pois ben, señor secretario, cando queira. Procedo a ler, neste caso, a parte dispositiva da primeira proposta de alcaldía referida a unha bonificación do inicio dun título habilitante para unha obra e, posteriormente, cando se vote a segunda, lerei a segunda logo. Primeiro, recoñecer a Congregación Hijas de Divino Celo Rogacionistas, representada por Marta Sindino del Olmo, a bonificación de impostos de construccións e instalacións en obras en relación con a obra, conservación, mantemento e renovación de 2 vivendas por ser unha iniciativa social, efectuando a pertinente declaración de especial interese ou utilidade municipal. Notificar o presente acordo á persoa pesada con indicación dos recursos que procedan. En vez de ler ambos casos, basicamente son idénticas, simplemente cambia o nome do título habilitante, en ambos casos son comunicacións previas de obra, nunha figura 2 vivendas e outra vivendas. Os expedientes tiñan os títulos habilitantes en concreto e, por tanto, xa os poden identificar. Unha é unha comunicación previa presentada no ano 21 e outra no ano 22. Simplemente se quere votar por separado porque son dos títulos habilitantes. A partir de agora, deixo-os a vostedes. Bueno, pues moitas gracias. Realmente o que se trata de facer esta bonificación a estas obras, a solicitude xa está feita, por tanto que se procede a aprobar esta bonificación. Don Mario, cando queira. Si, ben, trátase dunha bonificación dun imposto a unha obra que se leva a cabo por un especial interese. O especial interese para a vila e para a veciñanza está demostrado, porque é evidente que é un servicio necesario. Entón, pola nosa parte, non podemos máis que votar a favor, nada máis. Moitas gracias, don Manuel. Xe, estamos a spring, Bueno. Lembramos o último pleno do mes de decembro do ano pasado, no que se chegara ao acordo de levar a cabo esta devolución. Mes de decembro do ano pasado. Nesta primeira semana do mes de decembro do ano 2022, a responsable da congregación presentou por escrito nas dependencias municipais a solicitude de dita devolución. E máis de 5 meses despois, procede a dita devolución. Vostedes actuaron de forma inaceptable, cobrando e non devolvendo un gasto de licencia de obra para unha obra de carácter social, algo que noutros concellos se fai de forma casi automática. E vostedes volven a actuar de forma inaceptable ao permitir que tras a solicitude efectuada no mes de decembro do ano pasado se dilate no tempo máis de 5 meses dita devolución. E a nós gustaríanos saber cal é o motivo para que se dilatara no tempo un sinxelo trámite administrativo que tivera que pasar ata 2 plenos ordinarios de por medio sen que este asunto se trouxera a pleno. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, isto fíxose cando se solicitou formalmente e penso que se tivo en conta todo o trámite para que fose áxil. Non hai ningún problema, ademais, así foron aceptados, que non iba a preocuparse nada máis, que o que querían é que realmente se fixera a bonificación e a bonificación está feita. Quere comentar algo máis, don Mario? Pola nosa parte, nada máis. Don Manuel? Sí, moitas grazas, señor alcalde. Como nos estamos posicionando, Ben, solicitouse en decembro un trámite áxil, un trámite que se fai nunha semana. En decembro, pasaron 2 plenos ordinarios, de por medio.
Non será que se extraviou o expediente? Porque constanos que a responsable da congregación tivo que volver hai un par de semanas lembrarlles que estaba eso pendente. Non será que se extraviou o expediente? Hai máis de 5 meses, vostedes, concretamente a señora María del Carmen, pretendía... que teñen que falar. Espero logo. Poido seguir, señor alcalde. Gracias, señor alcalde. Hai máis de 5 meses, vostedes, concretamente a señora María del Carmen, pretendía que se cometera unha ilegalidade ao buscar que a Xunta de Galicia lle fixera unha asignación directa, dunha subvención ás hermanas rogacionistas del Divino Celo. E todo para tratar de desvirtuar unha moción que esta congregación nos pediu que presentáramos no pleno. Unha congregación que, debemos recordar, fai unha labor encomiable cos menores que provén de familias desestructuradas. Naquel momento xa foi sorprendente que dona María del Carmen, por ignorancia, queremos pensar, porque se foi de forma intencional xa sería escandaloso, pretendera dita ilegalidade. E así como pretenden vostedes gobernar Burela? En caso de que os veciños e veciñas lles concedan o seu favor o 28 de maio, é así como pretenden gobernar Burela a base de ilegalidades. E agora, unha vez máis, este goberno, para non desentonar co feito ao longo deste mandato, volve a arrastrar os pés á hora de volver o custe da licencia solicitada, co agravante de que esta congregación fai unha labor encomiable pola sociedade e que ten cuantiosas necesidades, tendo que, habitualmente, poñer cartos do seu propio peto para poder desempeñar esta encomiable labor. En nome de todos os veciños e veciñas que teñen claro que o Concello precisa sí ou sí un cambio, grazas por demostrar, unha vez máis, para o que valen vostedes. Grazas por demostrarlo unha vez máis, ni máis ni menos que para lastrar a vida dos veciños e veciñas da nosa vila. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, resumo este bastante ben o que trae apuntado. Bueno, a cuestión non é por irresponsabilidade ni muchísimo menos. Cando se fixo aquela solicitude, hai que ter en conta este chamalle legalidades a cando é unha responsabilidade propia da Xunta, que tiña que responder. Ademais, había un ofrecemento incluso duns cartos concretos, que eso pode explicar polo miúdo a doña Carmela, cando queira. Gracias, señor alcalde. Ben, señor Rouco, o único que lle teño que decir é que nós pretendemos gobernar Burela de maneira limpa, ensalzando o que nós podemos facer e non intentando enlamar sempre aos demais grupos. Iso é o primeiro que lle teño que decir. O segundo que lle teño que decir é que iso de maneira directa non o poñía tal petición. Simplemente instábamos a todas as administracións que botaran unha man da maneira que puideran. De feito, a Deputación de Lugo, que en aquel mismo pleno, e así a instamos, botou unha mau con 35.000 euros para esta congregación. A maiores tamén lle quero preguntar entón, como é posible que xusto antes dunha actividade que acabamos de ter do Enduro, para que a Xunta puidera aparecer nos cartéis, cambiáronse os cartéis o xoves ou o venres, se lle outorga a ACIA, non sei se de maneira directa ou de que maneira, 2.000 euros para que faga un sorteo. Como é posible que a Feira do Bonito, en campaña, un compañeiro seu lle ofreza 7.000 euros para un concerto? Como é posible que se poida ofrecer así de maneira directa o diñeiro? Gracias, señor alcalde. Moi ben, moitas gracias. Don Mario, quere dicir alguna cousa? Nós somos espectadores neste caso, nada máis. Moi ben, don Manuel. Moitas grazas, señor alcalde. Primeiro, hai que ter os datos na cabeza, María del Carmen. Non son 35.000 euros da Diputación, son 25.000. 25.000. Hai que ter os números na cabeza. Así empezamos mal, Empezamos mal. En segundo lugar, sí que era unha petición directa. Hai que ver as actas, pero claro, non as podemos ver porque ainda non están presentadas a acta. Temos actas de hai un ano, dende abril do ano 2022, sen presentar. E por eso non podemos comprobar o que
foi realmente nese pleno, pero si a xente que queira pode visualizar o pleno e pode ver a lectura da emenda que vostedes presentaron para intentar desvirtuar a moción que nos pediron as hermanas rogacionistas del Divino Celo. En terceiro lugar, xa yo dixo moitas veces, se vostedes non son capaces de gobernar, díganolo. Se non chegan a algún lado, díganolo. Nós estamos dispostos a axudar. No que sexa. Petamos as portas que fagan falta e negociamos. Se vostedes non son capaces de facelo. Dixámoslo en moitas ocasións. De forma sincera, señor alcalde. E agora dicimoslle a vostedes. Se vostedes non son capaces de facer algo, pídanolo a nos, que nos xa ve que sí que somos capaces de facelo. E se teñen algunha dúbida, se hai algo que crean que é ilegal, que se está facendo de forma ilegal, xa saben o que teñen que facer, Xa saben o que teñen que facer, Ainda está esperando o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia esa denuncia que iban facer hai 4 anos, Ainda está esperando. Cando queiran, xa saben o que teñen que facer, menos enlamar. E xa yo dixen unha vez ao señor Pillado, a nós nos importa enlamarnos polos veciños e veciñas de Burela. É unha labor moi noble, moi noble. Nada máis, moitas gracias, señor alcalde. Viviendo a Manuel, non sei se xa fará algún efecto todo o que acaba de decir. É curiosísimo porque dice usted, chámenos, díganos que xa nosotros abrimos as portas, nosotros vamos a facer aquí, bueno, vamos, máis. O primeiro día da legislatura, dixen usted, o único que vai conseguir esta legislatura vai ser a edar. A edar. A da edar é o desprecio máis grande que se fixo ao povo de Burela nos últimos tempos. O desprecio, Ademais, xa escribirei sobre eso, porque como coñezo ben o tema, pois sí que vou facer. E dicía usted, oiga, chámenos, nosotros abrimos portas, conseguimos cousas, e aí está. Non digamos cousas que non son. Vale, don Manuel, non diga. Fixo unha boa propaganda. Aquí empregou aquí un tempo dun pleno extraordinario, que era para ventilar en 5 minutos, pois como un elemento de propaganda. Hai que ser serios, e formais, e non utilizar cousas institucionais. O principal órgano que temos aquí de representación, utilizalo para chantar un cartel electoral. Eu pareceme que eso non é serio, don Manuel. Así que procedemos á votación de as bonificacións destes dos expedientes. Vamos a empezar polo primeiro, o 885-2023. Votos a favor da bonificación? Moi ben, moitas gracias. E o segundo é o expediente 886-2023, bonificación tamén do 90%. Votos a favor? Ben, pois entón non queda máis asuntos que tratar. Levantamos a sesión. Que vai todo moi ben na próxima legislatura. Espero que haxa armonía, que haxa sobre todo un objetivo claro, que non sexa outro que mellorar Burela en todos os aspectos. Moitas gracias e bo día.